como iban todo, da igual, é que eu. ¿Sabes cuántas cabezas de todo el tiempo que se cuenta? Esqueci delas e non teño máis. Lo único que recuerdo. Bo día, benvindas, benvindos. Obrigado a todos por estar aquí. Para nós é un día moi importante porque despois de tanto tempo de Vitoria ter querido que no seu lugar de nacemento, no lugar de nacemento da familia, houbera algo, finalmente vai haber algo importante. Entón, para nós é un día moi importante e que isto se convertira no que tiña que ser, que nunha homenaxe popular. Fundamental que as cousas sexan populares, que a xente entenda a importancia do que se quere pôr en relevo, non? Vamos a iniciar primeiro cos nosos músicos, coa actuación do grupo de gaitas Aires de Santes, da Asociación Galiñeiro de Vincios. Nos dan a benvida. Obrigado. Sen máis, damos comezo ao acto. Primeiro decir que eu represento a Memoria, Verdade e Xustiza, que é a asociación que teño a honra de presidir. Entre os nosos membros tamén está Victoria aquí presente, a irmá do homenaxeado, e a inmensa maioría das persoas que están, pois, porque acaba de ser, digamos, constituída a asociación, son persoas que teñen que ver, de alguna maneira, coa loita contra o Estado terrorista. Quero dicir que moitas veces se pensa, moitas veces non nos damos conta que o fascismo, o golpe de Estado fascista do 20 de xullo de 1936, e digo do 20 de xullo porque na Galiza o xenocidio se iniciou o 20 de xullo de 1936. Estivo 40 anos. Estivo 40 anos e digamos que todas as persoas que neste momento estamos homenaxeando son persoas que foron asasinadas hai 50 anos xa. 50 anos xa. Entón, se facemos a suma, nos dan 90. E hai que facer unha crítica clara a todas as administracións. Algo fixemos mal e algo fixeron mal. Que a estas alturas estas persoas que loitaron contra a dictadura, que loitaron contra os terroristas eran eles, digamos que os que loitaron contra a dictadura eran a resistencia, non eran delincuentes. Eles estabeleceron unhas leis que permitían chamar aos outros delincuentes e demais, non? E tratalos como auténticas ratas. Entón, eu creo que para min, hoxe especialmente, este acto ten a importancia de pôr no lugar que corresponde ante a veciñanza de Vincios, por no seu lugar a figura de José Luis Sánchez Bravo Solla. Se non digo Solla, me mata. Bueno, entón, por iso tiven que ler, porque igual me confundía. Entón, bueno, para nós é un día, como estaba dicindo, é un día importante, é un día de memoria antifascista. Nós temos moi claro na asociación que eso de chamalo memoria democrática ou memoria histórica non define realmente o que significa para nós. Para nós é a memoria antifascista, porque eles foron asasinados por antifascistas, non foi un accidente de tráfico, nin moito menos. Entón é necesario decirlo. É necesario dicir que o Estado tiña que tratalos como heróis. Foron heróis, foron xente que deu a súa vida por unha causa xusta. Entón, o normal sería que o Estado os condecorara, non que o Estado dixese que non eran delincuentes, porque nós xa sabíamos que non eran delincuentes. Non que o Estado lle devolvera a honra, porque a honra xa tiñan.
O Estado necesita deses heróis e nós necesitamos deses heróis para sentirnos nos honrados. É a inversa, realmente, non? Eles foron o que tiñan que ser e deron a vida por unha causa máis que xusta. Vou ler un pouco algo que está escrito nun libro que 27 de septiembre de 1975, La generosidad de la resistencia. José Luis Sánchez Bravo Solla, mi conciencia es fuerte y clara. José Luis Sánchez Bravo Solla, Vigo, 1954, Hoyo de Manzanares, Madrid, 1975. 21 años, estudiante, activista antifranquista, militante del PCML y del FRAP, casado con Silvia Carretero, compañera de organización fallecida en abril de 2025. Iba a ser padre. Nunca conocería a su hija, condenado a muerte y ejecutado por fusilamiento por un piquete de voluntarios de la Policía Armada. José Luis Sánchez Bravo era el tercero de 5 hermanos, pero se convirtió en el cabeza de familia al morir su padre, cuando contaba 14 o 15 años. Por las mañanas trabajaba vendiendo libros y por la noche estudiaba el bachillerato en el Instituto Santa Irene. Se sumó junto a algunos profesores progresistas de su instituto a la huelga general de 1972 en Vigo. Al terminar el bachillerato, decidió hacer el curso de preparación universitaria en el Instituto del Calvario, donde participó en la creación del Comité de Estudiantes y en las huelgas que se convocaban en diciembre de 1972. Después de que la policía disparara a un estudiante en Santiago apellidado de la Fuente, en esa época, dio la casualidad que un camarada enviado por la dirección del PCML, que se hacía llamar de nombre de guerra Ponte, nuestro viejo amigo Jorge Hernández Esteruelas, que ya durante la monarquía llegó a ser el responsable del Partido Comunista de España, ML, en Aragón. Se hospedó en la pensión que tenía la familia de Sánchez Bravo en la calle Pizarro. José Luis se dio cuenta de quién era por los libros que traía y empezó a tener contactos directos con él. Sánchez Bravo se organizó en la Juventud Comunista de España, marxista-leninista, en 1974, a raíz de una acción del FRAP en Vigo contra el Banco de Bilbao, incendiando con cócteles Molotov en protesta por el asesinato de Puig-Antich. Aquel año, Sánchez Bravo se había matriculado en la Facultad de Biológicas. Por este motivo, se le encomendó, junto a otros camaradas de las Juventudes Comunistas ML, la tarea de levantar la Federación Universitaria Democrática Española, FUDE. De esta organización nació la revista independiente Estudiante. La policía empezó a seguirle tras una huelga en el Colegio Universitario de Vigo. Unos días después, al volver de una acción de propaganda en los astilleros de Barreras, en los que participó también José Humberto Baena, a Sánchez Bravo, que se apodaba Corujo, y a otro camarada llamado Araujo, la policía les esperaba en sus casas. Reaccionaron con facilidad y lograron escapar. Precisamente José Humberto Baena fue quien los escondió esa noche y más tarde los hizo salir de Vigo. Marcharon sin nada. José Luis, con una muda, y su camarada Araujo solo tuvo tiempo a dejar una nota en casa de su familia. Corujo y Araujo se trasladaron a Coruña, de allí a Santiago y de allí a Madrid. Era mediados de julio de 1974. Después de 3 meses perdidos en Madrid, sin contacto con el FRAP, por la detención de un compañero, lograron el contacto de nuevo a través de la Junta del FRAP de Fuencarral. Con ellos se encontraba Manuel Cañaveras y otros camaradas. Sánchez Bravo cambió su nombre por el de Hidalgo y se incorporó a trabajar en las juntas de barrio del FRAP, en Madrid. Fue durante esos meses cuando conoció a Silvia Carretero, un estudiante de FUDE, de la que se enamoró, con la que se casó el mismo año 1975. A José Luis Sánchez Bravo le detuvieron el 29 de agosto de 1975.
Lo retuvieron la DGS de Madrid y posteriormente lo trasladaron a las celdas bajas de la cárcel de Carabanchel. Allí lo torturaban hasta tal punto que llegó a orinar sangre. No sé cuántas veces le aplicaron corrientes eléctricas. Llegaron también a darle los testículos. Cuando su hermana Vicky fue a ver a su hermano en Carabanchel, tenía un hematoma en el tórax. Le tuvieron en cámaras frigoríficas y lo metían en bañeras llenas de vómitos, esputos, cacas y pises, con la cabeza metida, tragando todo hasta perder el conocimiento. Concepción de la Peña y Fernanda Salas fueron los abogados de José Luis durante el Consejo de Guerra. Se constituyó un juzgado militar y la notificación de que el Consejo de Guerra, en aplicación del decreto ley antiterrorista, se había transformado en sumarísimo. Nos dieron 4 horas para estudiar el sumario allí en la prisión. La última noche fue la más larga. La pasó acompañado de su hermana Vicky, de su madre y de su hermano pequeño. Manuel Ángel. También estaba allí su esposa, Silvia Carretero, autorizada con un permiso especial de la cárcel de Yeserías, donde estaba presa. La trasladaron para despedir a José Luis a Carabanchel a las 11 de la noche en un furgón celular. La noche del 26 de septiembre de 1975, José Luis se la pasó acariciando la barriga de su compañera, embarazada. No he visto jamás un hombre tan ilusionado por tener un hijo como él, y no pudo conocerlo, comenta Vicky. Silvia contó tiempo después, hablaba con él sentada en una silla, estábamos separados por unas rejas y pedí que me dejaran abrazarlo. Pedí varias veces que nos dejaran estar juntos sin rejas, pero no me dejaron. Tuvimos una conversación serenísima. Estuvimos hablando de nuestro hijo, de la lucha contra la dictadura, pero en ningún momento me habló de las torturas y de las palizas que le dieron. No quiso. No se consideraba un héroe. Hablaba con mucha seguridad de la libertad que pronto iba a llegar a nuestro país. Lo hacía con alegría, con firmeza, sabiendo ya que estaba condenado a muerte. Las celdas bajas eran un lugar lúgubre, sombrío, y hablaron y cantaron canciones gallegas con José Humberto Baena y Ramón García Sanz, que se encontraban en las celdas contiguas. En Hoyo de Manzanares hubo escenas tremendas. Vicky estaba obsesionada con ver qué le habían hecho a su hermano. Se lo impidieron ver en ese estado. Los habían acribillado muy de cerca y estaban destrozados. Sánchez Bravo fue fusilado hacia las 9:30 de la mañana del 27 de septiembre de 1975. Onte estiven con Vicky, entón estou máis emocionado aínda pensando que ela conta as cousas como se acabaran de suceder, non? E entón eu creo que é moi importante non contar cousas de vellos, como normalmente pensamos que a xente xoven pensa que a memoria moitas veces, porque o contamos mal ou algo fixemos mal, por non darlle ese conteúdo importante antifascista. Os fascistas están aí, os fascistas están chegando, e agora estamos pensando en que a memoria é importante, que a memoria ten unha utilidade. A memoria xa tiña unha utilidade. A memoria xa tiña que ter sido recoñecida hai moitísimos anos. Por que se esperaron tantos anos? Por que agora de maneira que podería parecer oportunista? Eu non quero pensar que de maneira oportunista, eu prefiro pensar que todos aqueles que traballan pola memoria teñen que ter o noso apoio. Estén no partido que estén na organización que estén, é fundamental apoiar. Pero sigo dicindo,
hai que reflexionar sobre iso. Por que agora e por que non hai 50 anos, ou non digo 50, pero menor 30 e tantos anos, non se fixo o que se tiña que facer. A memoria debe ter unha utilidade antifascista, volvo a repetir, e é unha pena que non se teña aproveitado todo este tempo. Os que estamos na memoria antifascista seguimos traballando por iso, e este tipo de homenaxe, que está moi ben, pero non pode caer niso que sonaría moito a funerario. Eu creo que temos que celebrar as vidas dos revolucionarios. Temos que facer estes actos porque non se fixeron, non? Simplemente. Son actos de recoñecimento, pero era mellor que estivermos falando da súa vida, que estiveramos falando das súas luitas, da súa entrega. E, bueno, moi pouco máis que decir. Eu seguirei aquí presentando o acto e agora vamos dar paso de novo á música. Quero agradecer, estou un pouco nervoso, outros actos non me poño tanto como neste. Quero agradecer tamén a presenza de Xosé Antón Araúxo Quintas e a presenza tamén de Manuela Rodríguez, porque non van a intervir. Manuela Rodríguez é do Bloque e Xosé Antón Araúxo é de Manifesto Miñor. Nos gusta agradecer a presencia de todas as forzas políticas e porque tamén sabemos que as cousas non se fan só, se teñen que facer coa axuda de toda a corporación, polo menos da xente que cree na memoria. Entón, o noso agradecemento a todos. Agora vamos seguir co programa. Primeiro vamos a dar paso a Alberto Covelo, presidente da Comunidade de Montes, e seguidamente vai falar Bea Fernández, presidenta da Asociación de Veciños. Obrigado. Bueno, bo día. Eu son Alberto Covelo, presidente da Comunidade de Montes de Vincios. Despois de haber escoitado falar a Xavier, é complicado vir aquí e dicir algo que non sea tan sensible como o que ele acaba de decir, non? Nós, como veciños de Vincios, curiosamente, esas palabras nos enchen de sensibilidade. Non conocíamos tan profundamente a vida do noso veciño José Luis Sánchez, pero sí que ahora, estes días que levamos estando en contacto cos da memoria, efectivamente recordar a eses veciños que loitaron para que o ben que estamos disfrutando en día da vida social. Me gustaría, como presidente da Comunidade de Montes, decir unhas palabras no que nos denominamos desde a Comunidade de Montes o curioso paralelismo dos tempos. Hoxe, neste acto que estamos aquí, a lembrar ao noso veciño, José Luis Sánchez Bravo Solla, que foi asesinado no ano 1975 polos coletazos dunha ditadura que morría sin máis motivo que exercitar a través da súa militancia política a defensa duns dereitos que temos como persoas e dos que todos nos beneficiamos pasados estes anos, non? Curiosamente, nesta terra sobre a cal se vai situar a pedra da memoria, foi recuperada polos veciños, polos nosos de Vincios, logo dunha loita, nese caso administrativa, pola devolución dun monte usurpado aos comuneiros e comuneiras polas administracións. Nalgúns casos, esas devolucións non foron gratuitas tampouco, como demostra o acontecido co comuneiro da vila de Mazaricos, Xosé Esperante, que na loita pola recuperación do monte veciñal da súa parroquia foi asesinado no ano 1963 en plena dictadura. Hoxe en día, pensar que estas reivindicacións son pasados e cometer un erro e non ver como as liberdades e os dereitos sociais están sendo amenazados polas novas legislacións. Onde antes había prevalencia, hoxe a interés xeral. Definición que non deixa de ver as verdadeiras intencións dos que as pronuncian. Curiosamente, tamén en este monte veciñal recuperado, o Monte de Vincios está a vivir actualmente un momento crítico de perda de dereitos en aras do interés xeral.
As expropiacións do monte, as ameazas desde todas as frontes como a eólica, a mineira, lonxe de beneficiar aos veciños da parroquia, o que ven a beneficiar é a multinacionais sin implantación dentro deste territorio. Esas loitas e estas mortes merecen o respeto e o traballo dos que estamos aquí. Merecen tamén que non permitamos que o conseguido se perda con falsas manipulacións, promesas de beneficios sociais que mudian en beneficios para grandes corporacións ou incluso de intereses personais. Os caciques de antano agora son caciques modernos, se chama influencer, e traballan moi ben nas redes sociais, non? E o traballo polo ben común e os dereitos civis siguen sendo moi necesarios nos tempos que vivimos. E eu quixera rematar dicindo que o peor que podemos perder como seres humanos é justamente a memoria. Non debemos esquecela nunca. Moitas gracias. Bo día a todos e a todas. Gracias por estar aquí neste día no homenaxe de Xosé Luís Sánchez Bravo Solla. Benvida, Vitoria, e a todos os familiares aquí presentes por parte de Solla, Rubén, Dani, Delia e a todos eles, se me olvido de alguna persona, perdonade, e Eva e Domingo, por iso mesmo, perdonade, pero hoxe é un día importante para eles e, como non, desde a Asociación de Veciños aquí abrimos as portas, desde logo aos veciños e aqueles que todos e sobre todo os que aquí tuveron raíces e aquí tuveron a súa vida tamén. Temos que eu son un poquinho máis nova, pero teño que decir que sí, fai 50 anos, eu tiña un ano, pero teño a miña nai que me recordou estes días todos despois de preparar todo, as vivencias e todo acontecido, e ela mesma, pois si ten ese recordo, esa memoria do mal que se pasou, a familia o mal que o pasou, e, como non, o homenaxe de hoxe a Xosé Luís nos queda aquí presente, hoxe e sempre, e darlle as gracias a súa irmán pola súa lucha, polo seu non deixar de buscar, de reconocer de que as cousas non foron o que eles decían, e bueno, tamén darlle as gracias a Xavier Moreda polas súas palabras, e a todos vos agradecer ao alcalde e a todos os concelleiros aquí presentes por acompañarnos tamén no día de hoxe. E bueno, despois, como aquí temos despois o homenaxe que vai a quedar con nós na asociación, algo na nosa memoria e respetando, e sobre todo a eles, os que foron os que deron a cara por nós, loitaron por todos nós, e a seguir nós pola nosa parte, polos nosos dereitos e pola libertad. Gracias a todos. Que Vicky, que parte da nosa asociación, tamén temos esa honra de tela con nós na asociación, e de ter sido un familiar tan familiar para todos, e de ter sido unha leoa tremenda, de ter luitado pola memoria do seu irmán, como normalmente non se fai, non é habitual, non é tan habitual que alguén construa a memoria, que alguén reconstrúa a memoria do seu irmán de maneira revolucionaria. É dicir, todos podemos falar das nosas familias porque nos doen moito, pero Vitoria tivo a capacidade de manter durante tantísimos anos a memoria do seu irmán, e que nola fixo, nos meteu a historia do seu irmán dunha maneira revolucionaria, non? Sentimos o seu irmán moito grazas a ela. Entón, quero que nos acompañe agora, que nos diga unhas palabras. ¿Sí?
Vamos a ver. Bo día a todos e todas. Quixera, en primeiro lugar, expresar o meu agradecemento ao alcalde de Gondomar, Paco Ferreira, por este xesto de recoñecemento ao presidente da Comunidade de Montes, Alberto Covelo, a presidenta da Asociación de Veciños, Bea Fernández, pola súa presencia e colaboración neste acto de homenaxe popular e, por suposto, a meus queridos compañeiros da Asociación Memoria, Verdade e Xusticia, a la que pertenezco, por acompañarme e facer posible este acto. Para a miña familia e para min, este acto ten un profundo significado. Pasaron moitos anos dende aquel 27 de setembro de 1975, pero o recordo do meu irmán Xosé Luís Sánchez Bravo Solla segue moi vivo. E por isto que ver hoxe aquí unha placa con seu nome na súa terra é algo que nos conmove e nos reconcilia un pouco con a historia. Quero agradecer tamén o paso importante que supuso o recoñecemento oficial por parte do Goberno de coalición a recoñecelos como víctimas do franquismo e anulación dos consellos de guerra sumarísimos. Isto non vai de abrir feridas como algúns defensores do franquismo pretenden facernos creer, senón de pechalas. Trátase de reconocer a injusticia dunos xuicios farsa e de defender a dignidade e honrar a todas aquelas persoas que, como o meu irmán, sufriron terribles torturas e ata a morte por unha dictadura atroz que nos impuso e que noso gran poeta Celso Emilio Ferreiro chamou a longa noite de pedra. A súa firmeza e respeto cos seus compañeiros marcou un camiño cara a un país que soñaban libre. Meu irmán foi enterrado en Murcia a máis de 1.200 kilómetros da súa terra. E por elo sempre sentín que iso foi súa segunda condena ao silencio e á distancia. Este acto aquí, en Vincios, ten para mí un valor inmenso porque Galicia foi súa casa, seu orixen e súa raíz. Hoxe, por fin, seu nome queda gravado aquí, onde debería estar entre os seus. Agradezovos de corazón este homenaxe porque, máis alá das palabras e das leis, xestos como este son os que manteñen viva a memoria e nos recordan que a xusticia non prescribe nunca. Saúde e memoria. Moitas grazas. Me gustaría leer, no lo tengo traducido al gallego, me vais a perdonar porque como en mi época no estaba prohibido hablar gallego, se ve, porque no se hablaba gallego en mi casa, nunca se habló gallego. Mi abuela sí, cuando veníamos a casa de la abuela, Carmela Rial, pues sí, por eso yo entiendo más que sé hablar no sé. Pero voy a leer un poema que escribió mi hijo pequeño, que se llama Luis, por mi hermano, y que lo escribió pues, para el aniversario en Madrid del 50 aniversario del asesinato de mi hermano. Ahora se puede llamar asesinato, porque lo ha reconocido incluso el gobierno español. Ha sido un asesinato de Estado.
Entonces voy a leer el poema que lo escribió y estoy muy orgullosa de él porque, 27 de septiembre, lo escribe Luis Vera Sánchez Bravo, que es mi hijo pequeño. No es la fecha de un libro, es un disparo que aún resuena en mi sangre. 27 de septiembre de 1975, Hoyo de Manzanares convertido en paredón. 5 nombres, 5 cuerpos y un Estado empeñado en secuestrar la libertad. Mi tío, José Luis Sánchez Bravo Solla, le llamaban Corujo, le llamaban Hidalgo, pero en casa solo era José Luis. 21 años, un hijo por nacer y un futuro robado. Un consejo de guerra ilegal, una farsa de justicia, un teatro macabro donde la defensa fue expulsada y donde, manipuladas las pruebas, donde lo único que existía era el hambre de escarmiento de una dictadura moribunda que aún mordía con rabia. No llegó a ver a su hija, mi prima, y dejó a una madre, 4 hermanos y una esposa destrozados. Manuel Ángel, el pequeño, no soportó el peso y decidió marchar junto a él. Y yo, nacido 3 años después, crecí con esa herida tatuada en silencio, con la marca invisible de un apellido señalado, de una sociedad mediocre que aún hoy aplauden aquel régimen, que aún hoy se atreve a blanquear la sangre. 50 años han pasado y todavía duele, todavía arde, todavía resuenan los fusiles. Cuando veo la indiferencia, cuando veo los homenajes vergonzosos, cuando el olvido se disfraza de normalidad. Pero la memoria no muere, porque mi tío y los suyos no lucharon por gloria, lucharon por libertad. Y esa palabra, libertad, es un grito que ni 100 dictaduras podrán fusilar. Hoy lo nombro, hoy lo levanto. Hoy digo, José Luis Sánchez Bravo Solla, no estás muerto, sigues vivo en cada voz que se niega a callar. 27 de septiembre de 1975, no un final, un comienzo. José Luis. Obrigado, moitas emocións hoxe, non? Moitas emocións. Bueno, agora vai tomar a palabra o voso alcalde, que agora tamén vai ser noso, a partir desta homenaxe, e vai tomar a palabra Paco Ferreira. Gracias a todos e a todas por estar en un día tan sinalado como de hoxe aquí, en esta terra tan maravillosa, en Galicia, sobre todo en Vincios e en Gondomar. A verdade, despois dos meus antecesores e de todos os que falastedes aquí, o listón está tan alto que un non sabe que decir. Entonces, vou falar simplemente co corazón e para transmitir os meus agradecementos máis profundos por todo o que aquí hoxe aconteceu, empezando polo ben querido Xavier Moreda, o presidente da asociación, que desde logo a túa narrativa foi desgarradora, a verdade é sentida. Seguramente estás acostumado a ler estas cousas en actos públicos, pero, sin embargo, non te acostumas a asimilar toda esta atrocidade e todo o que pasou en este país. Dende logo, a verdade, mirarte, escoitarte e ver como choras unha vez máis en público, iso é para min impactante, de verdade, e debería ser impactante para todo o mundo, non? Porque a xente, eu creo que cando falamos destas cousas non son conscientes nin do que pasa nin do que pasou. Non son conscientes das atrocidades, dos asesinatos, das barbaries que se cometeron neste país. E está ben facer estes actos e moitos máis, porque hai que lembrar. E hai que lembrar estas cousas, e non temos que facerllo saber os maiores que xa somos nós, senón os máis cativos,
os que veñen detrás que non son conscientes da realidade, non son conscientes nin do que sufriu este país, nin do que sufriron os nosos avós, as nosas nais e os que están sufrindo hoxe en día aínda por non ter a aceptación das institucións e da sociedade de chamarlle as cousas polo seu nome e dicir do que pasou, que foi unha verdadeira atrocidade, que mataron milleiros de xente sin ningún tipo de dereitos, sin xuizos, e que os mataron de porque sí, porque os mataron e punto, porque eran contrarios ideológicamente. E os que veñen detrás, pois posiblemente influenciados por esas redes sociales perversas, moitos con 20 anos, 16, 14, 13, pois levantan o brazo e dicen que Franco ten que volver. E iso temos que escoitalo todos os días como é, como se fora unha normalidade. E é verdadeiramente duro, Vicky, ti sobre todo que veis de sufrir tanto, ter que mirar iso da sociedade como algo normal, non? Algo estuvemos facendo mal todo este tempo. Posiblemente fomos moi tibios e non lle chamamos as cousas polo seu nombre, sempre por aquilo de temos que pasar páxina, temos que superar as cousas. Non, moitas veces as cousas hai que pechalas verdadeiramente e non deixalas aí como deixamos nos todos esos anos atrás. A min, Vicky, desde logo, quero decir que contactou comigo o Concello porque a verdade tiña unha débeda co seu irmán, que todos a coñecemos, e se puxo en contacto con nós. E se puxo en contacto tamén ca asociación. E entre uns e outros, pois fomos que endartellar esta homenaxe, este acto, que eu quero, ademais, agradecer primeiro, antes de nada, pois eso, a colaboración, a implicación e todo, ademais, que se está facendo aquí, grazas pois a asociación de Xavier. E en especial tamén quero ter palabras de cariño para Suso, que non sei onde está, que é o vice, pero é aquel currito, no? Que está todos os días aí, que ven a alcaldía, que fala, e verdadeiramente tamén pois eso, Xavier, cos teus respetos, ten un mérito tremendo porque el foi o cartellou todo isto, non? Empezamos falando de decir, bueno, vamos a poner unha pequena placa a mellor da súa casa, do seu muro e tal, e alá artellando, e tamén quero agradecer a implicación, Suso, con teu permiso, e a colaboración de Carlos Meixome, que tomando esos cafés de tertulia, pois artellamos todo isto, e dixemos, no, o mellor era ir ao Centro Cultural de Vincios, a donde verdadeiramente a parroquia vai, está, falar ca comunidade de Montes, agradecer a colaboración, evidentemente, do seu presidente, de Alberto, e de Bea, que falastades con eles, e en todo momento non puxeron ningún tipo de problema, e viñemos aquí, a casa do povo, a casa daqui de Vincios, a facer o que hoxe estamos facendo, non? E a verdade, isto é un tema bonito. Vicky decía que ten moito mérito porque moitas veces cando falamos desto, a que nos atopamos moitos familiares directos que non queren saber nada desto, que dicen, pasámolo tan mal, hubo tantos malos tragos polo camiño, suicidios, incluso de xente que non foi capaz de aceptar, e o pasamos tan mal que non queremos volver a recordar nada deso, non queremos volver a saber nada, pero xente como Victoria, que cando lle puxeron o nome por algo sería xa, porque era un pouco un preludio do que verdadeiramente ibas a conseguir co tempo, unha gran victoria, o recoñecemento ese do Estado español, de chamarlle por o seu nombre aos asesinos, e de hoxe estar aquí. E Victoria, pois, é das que tirou para adiante, e é das que conseguiu meternos en este acto, chegar aquí á parroquia, e hoxe teu irmán, Luís Solla, vai, sí, Sánchez Bravo, digo de Solla porque sempre mo recalcas, entón vou a empezar por o final, digo, non me vai a quedar. E ademais nos orgullosísimos de que o fagas ademais en ese senso, no, de Solla, porque Solla para nós implica moito aquí do municipio, non só por teu irmán, porque vou aproveitando, vou a roubar os 15 segundos para lembrar unha cousa. Non é o único Solla que tuvo que sufrir as barbaries de moita xente malvada.
Xa hubo outros que incluso tuveron que padecer das súas propias carnes como lle prendían lume que dentro da casa. E iso sabe bastante Domingo Solla, que tamén quero aproveitar que é unha grandísima persona, bueno, non sei como chamarche, é un tío cojonudo. A verdade é que eu non sabía que viñas da estirpe, pero, bueno, agora mirando, pois a verdade, os Solla está claro que son verdadeiramente os loitadores e que estamos encantados e orgullosísimos de todos vos. En especial, Domingo, sabes que sempre cando veis aquí ao Concello che queremos e a túa casa, faltaría máis. E bueno, eu a verdade encantado de darxeos un abrazo. E para rematar, grazas a Manuela, a voceiro do BNG por estar aquí. É unha obviedade, eu sabía que iba a estar. Gracias a Antonio Araúxo de Manifesto por estar aquí, eu sabía que iba a estar. E, desde logo, bueno, tamén é un día moi bonito que, por lo menos, coincidamos en un acto, os tres, porque eu creo que se hai cousas que temos claras, unha é esta. E os que non están, pois nada, eles sabrán, non? Pero, desde logo, estamos moi contentos de que estés aquí, Vicky, de que estés en Vincios outra vez, de que teu irmán teña aquí un recoñecemento, unha placa, o seu nome, e pedirche posiblemente disculpas, a mellor, por tardar tanto, ser un pouco a mellor lentos en todo isto, porque tiñamos a mellor que facer algo. Por a miña parte, as miñas disculpas, porque sí que é algo que verdadeiramente tiñamos que facer, e queremos facer ademais, porque estamos traballando dun proxecto bo en este sentido, para ter un recoñecemento con todas as víctimas do franquismo e a través de xente como Xavier, como Suso, como Carlos Meixome, como tantos outros, para facer algo dunha maneira unísona con toda esa xente e con todos esos que faleceron por loitar por nós. E remato dicindo, temos que facer moita pedagogía cos que veñen detrás, son uns imprudentes, e temos que facerlle a esta sociedade o favor de convencelos de que están equivocados, que o franquismo, a dictadura, a represión non vale para nada. E temos tamén, dende logo, que teño tantas cousas que decirvos, temos tantas cousas que facer en este sentido, pero desde logo o que non podemos permitir é que nos veñan con discursos vacíos, e remato como dicindo, pero si eran do Grapo. Non, que os mataron por defender ademais a este país e por defender a esta sociedade e por avanzar e por salir dunha dictadura, que non nos veñan a contar milongas e non llas temos que creer nin comprar. Para adiante, moita forza, Vicky, querémoste. Moitas grazas. Quiero agradeceros muchísimo a todos los que habéis venido, a la gente que ha participado en que esto se haga posible y os quiero y quiero Vincios como no os lo podéis imaginar. Es mi sueño venir alguna vez a vivir aquí, si es posible. Muchas gracias.